van moitos a Fonte Velha. E onde é Fonte Velha? Arriba da iglesia. A chamaña de Fonte Velha? Claro. Teño traído os xerros de leite cheo de agua dali. Claro. Logo o carreño cargado de leite, o cargado. Aí nós, cando precisávamos auga, íbamos a Monteo. O carro, os bidóns, e aí non sei. Horrible. Que non mete. A máis lavar. Estaba a veñera no carro. E ia lavar ali. E había unha fonte cando non tiñas auga, se sacaba a poza e ves ali. Aire que veño do río, aire que do río veño, aire que veño mollada, aire que mollada veño. Cando era nena, íbamos pa escoliña andando polas corredoiras e cando tiñamos sede, sabes que facíamos? Íbamos á fonte do Agudelo e collíamos unha berza dunha leira e bebíamos así. Despois tamén íbamos á fonte con un botixo para beber na casa, claro. E íbamos á fonte do... creo que chamaban do Campo do Trife. Rematar ali, na Arqueta facer como primeira acción a reivindicación desa fonte que está en perigo, porque mira o que di Iván, que van mover, iso xa é... Foi como mover unha da Fonte Nova, que dices, que manía de mover. Que ahora xa é xa lo ornamental, é un adorno que puxeron ali, E a non vale auga, para non? nada, E esa é. Santa Margarida igual, Santa Margarida, mira que foi unha fonte.